Bueno, pois o xoves ás 9 da noite será o pistoletazo de salida de Alimagro, donde se vai a facer un hermanamento entre o Concello de Xinzo e distintos concellos produtores, tanto a nivel nacional como neste caso Portugal, non? Estará pois León, Valladolid, Burgos, Galicia con Coristanco tamén a parte de Xinzo, Montalegre, onde están facendo da cooperativa do Barroso esa semilla, e o que se pretende con este hermanamento pois é empezar un traballo para despois facer unha promoción, facer intercambios, ver cales son as problemáticas a nivel incluso de agricultores noutras zonas, con zonas de aquí. Eu creo que vai ser o inicio de un hermanamento que creo que temos que seguir ampliando, e incluso xa falamos de facelo Francia, país próximo veciño, moi produtor, que tamén incide moito nas ventas e na coincidencia, por exemplo, ca nosa recollida, e que creo que é importante. Ao final, a unión tamén fai a forza, unha interprofesional conxunta que teña voz á hora de poñer precios sería algo moi importante, non? E ao final, en definitiva, é o que interesa. Ven unha representación política ou é a representación de non, neste caso colleiteiro? Son os concellos cos que nós nos hermanamos, que son poblacións importantes como é de Xinzo, El Carpio, Valladolid, non? Por exemplo, Cerrato, Palencia, a Bañeza, é dicir, zonas produtoras importantes como a de Xinzo, donde o seu peso, neste caso na agricultura, pois é a patata, non? Bueno, pois eu creo que este ano ten unha importante relevancia a cantidad de expositores de maquinaria que vai haber no exterior. Creo que é unha feira que medra, é unha feira que intentamos darlle un pulo a nivel nacional e que creo que estamos conseguindo, porque se está falando de Alimagro en calquera zona de España, o cual para min é unha satisfacción, donde, bueno, pois neste caso os agricultores conocerán as novedades que neste caso a maquinaria empeza a poñer a disposición durante este ano. E despois no interior do pabellón, pois como non, os stands dedicados á patata, onde van estar pois os almacenistas da zona, e onde van estar, pois neste caso, as fábricas de frito que temos aquí, as dúas fábricas, e onde tamén se desgranará un pouquiño pois novedades importantes para o sector, con abonos e distintas casas que veñen por primeira vez a Xinzo. Faremos degustacións todos os días, habrá show cooking, e ao final, pois eu creo que o que buscamos é esa promoción da pataca, que se fale da pataca pois durante unha semana, que é o que interesa, facer esa gran promoción dunha pataca pois que nesta zona ten gran importancia, sobre todo a nivel que se vaya conocendo a nivel exterior. No, eu creo que sempre demostrei que hai que loitar por esta comarca. Eu digo que non é a feira de Xinzo, senón que é a feira da comarca. Creo que é moi importante, que de feito, cando convidamos os alcaldes a inauguración, todos están dispostos. Eu creo que eles tamén ven que ao final é unha promoción interesante para esta comarca, e para min pesa que se faga unha gran promoción, non? Ao final sabemos que é unha comarca importante, sabemos que económicamente significa moito para este concello, e hai que seguir apostando por elo, non? Se conseguíramos traer unha pouquiña de transformación, xa sería a guinda do pastel. As degustacións de show cooking e sobre todo pois a segunda edición desa gran tortilla, non? Que ao final faremos o sábado pola tarde e convidamos a todo o mundo a que veña a degustar. Tamén habrá un concurso que neste caso fai patatas fritas Jalis, non? Que tamén terá o seu morbo á hora de que a ver quen é capaz de comer unhas patatas nun minuto, co cual, bueno, pois eu creo que ao final do que se trata é de resalzar a pataquiña, non? É falar de patatas. É falar de patacas. E este ano a tortilla entón cámbiase para o sábado. Si, fais o sábado pola tarde, empeza a elaboración sobre as 5 e a degustación será ás 7. Si, o venres ás 9:30 comenzará unha xornada técnica onde se pretenden desgranar, pois eu creo que cousas moi importantes do sector, non? Falar de digitalización hoxe pois é algo moi importante. Estará a última, onde se vai falar tamén
de como proceder a hora de almacenar as patacas, creo que tamén é moi interesante, e despois sobre todo esa mesa redonda onde, bueno, pues vai a participar incluso o conselleiro do Medio Rural, unha mesa de hacia onde vai o sector, non? Hacia onde temos que ir, onde vai a estar, pues creo que un persoeiro que é Patatas Meléndez, que é un dos importadores e exportadores máis importantes a nivel de Europa, que dirán por que hoxe a pataca está a un precio alto, a pataca está salindo hacia fora, e creo que ver hacia onde vai o sector. Creo que vai ser unha xornada moi interesante, co cual convidar, pois neste caso, os agricultores que se acheguen porque merece a pena esta xornada. Falando de patatas, como vai ser este ano? Como se Pois estás empezando a recoller, en principio hai uns precios bons, si que ainda non se ten unha valoración exacta de cal vai ser a produción. Bueno, decir que foi un ano onde os agricultores con esas choivas sí que perderon algunhas fincas que, bueno, que a chuvia fastidiou, pero por demais as que quedaron ao final foron cumplindo ben o ciclo, hai boa patata, eu creo que é unha patata de calidad, e creo que, bueno, pois o precio, neste caso pola demanda, sobre todo hacia o exterior, está facendo que estea con precios altos.